Pasei un bonito ano con vos, divertímonos moito. A todas e a todas vos desexo vos unhas lindas vacacións e verémonos a volta. O que máis me gustou deste ciclo foron as excursións, os momentos de grandes emocións e os temas interesantes. Gustoume moito estar no segundo ciclo, sobre todo en cuarto, por as excursións que fixemos e porque aprendimos un montón de cousas. Gustoume moito o segundo ciclo e as experiencias que vivimos. Facer unha obra de teatro, ir a mariscar, ir a San Simón, a Santiago de Compostela e máis. Tamén gustoume aprender os números romanos, dividir, multiplicar, etc. Grazas aos novos compañeiros neste curso aprendín moito, mellorei moito e fixen moitos novos amigos. Aprendín os adverbios, a dividir por dúas cifras e moito máis. A min gustoume moito o segundo ciclo porque viñeron dúas amigas novas e tamén polas excursións. Cuarto curso foi moi emocionante, sobre todo pola nosa profesora, que os traballos eran xogos. Gustáronme as excursións que fixemos con ela, porque nos explicaba todo. Botarei moito de menos a miña amiga Ana, porque pode que cambie de colexio. O que máis me gustou do segundo ciclo foron as novas amistades que fixemos e as experiencias que vivimos. Mariscamos, actuamos, fomos a San Simón e moitas cousas máis. E botarei de menos o segundo ciclo e aos compañeiros no verán. Gustoume o segundo ciclo polas excursións que fixemos a San Simón, a Santiago de Compostela e moitas máis. Tamén porque aprendimos a dividir por dúas cifras e polos traballos que fixemos de coñecemento. Neste ciclo descubrín a importancia de ler e de estudar. Paseime moi ben, e a ver se para o seguinte é igual. Gustoume moito o segundo ciclo porque fixemos moitas excursións. Por exemplo, a Santiago de Compostela, a Illa de San Simón, ao Museo de Pontevedra e moitas excursións máis. A min gustoume moito o segundo ciclo, polas excursións e polo que aprendín. Aprendín a dividir por dúas cifras e a estudar máis. Eu empecei neste colexio no segundo ciclo. Gustáronme moito os meus compañeiros que se portaron moi ben comigo. No terceiro ciclo gustaríame volver a repetir todo o que me divertín neste ciclo. A min gustoume este ciclo porque aprendí moitas cousas e, sobre todo, os traballos de coñecemento. Tamén as excursións que fixemos a Santiago de Compostela e a Illa de San Simón. Eu creo que o segundo ciclo estuvo moi ben. A min gustaronme as actividades e excursións que fomos facendo ao longo do ciclo, como o traballo en grupo de coñecemento e as excursións a San Simón, Santiago de Compostela, Pontevedra e moitas máis. Gustoume moito estar en segundo ciclo, porque fixemos moitos amigos e amigas novas. E porque aprendemos moitas cousas novas moi interesantes.